A ti que te parece isto? É que me vai parecer? A víspera de plantar as patacas veñen dicir que non podemos plantar. Había que avisar polo menos 6 meses antes, ora a xente den as patacas compradas. E ti pensas que eu creo mitad das trapalladas que di? Eu non son capaz, ó. Pero tú dices eu que teñas patacas xa nacidas. Que lles faigo? Teño que arrancalas. Non pues é? Que máis veñen arrancar? Que máis veñen arrancar os da Xunta? Ai, ter teño moito bajar, pero que veñen non... Ou pensa, encima de plantalas e non avisar a tempo, ainda teño que despois arrancalas. Sí, é máis, se non me teño unha multa. Mirade que patacas máis bonitas teño. E dime que as teño que arrancar. Pero, a ver, eu non entendo nada disto, porque a verdad, toda a vida houve plagas e sempre houve con que combatilas. E agora parece ser que non, que hai que arrancalas. Pois a ver que as veñan arrancar, a ver como fan para recoller todos os tubérculos que hai na terra, como non traigan algo para cribar a terra, eu non vexo outra maneira de recollelas todas como eles queren. Pero bueno, xa eles sabrán o que teñen que facer. Bueno, pois o que había que facer eran unhas insecticidas, algo que non xa non chegara a poñer os huevos. Pero que a investigación poñen a pouco lles dá a gana. Claro. Pero para cousas moi necesarias non é tales investigacións. Nin hai cartos. Os cartos están alo por Suiza, sí, por Panamá, polo Quinto Pino. É aquí o que estamos arruendo mecha. Somos máis burros. Que nos trajan eles as patacas, pois nos proíben de plantalas. Pero que trajan as patacas que non sean francesas, eh? Eu non quero nin francesas, nin alemanas, nin de aí. Eu quero as españolas como toda a vida. Pero gallegas non quero xa, eh? Ah, eu sí, son de xa. Se hai desa plaga que hai, ti pensas que non está estendida por todo? Pero ah, esa, non sei, de pero esa por plaga po consumo non... A nosotros non nos fai mal ningún. Estropea a pataca, pero no, para nosotros non é tóxico. Podemos comer bueno, mariposas comer cantas que vermes. Podemos comer mariposas todas. Mirade que patacas máis bonitas teño. E ala, todas pa xunta. Estamos che ben? A ver que vamos comer. O que temos é que buscamos unha alternativa para as patacas. Ao sitio das patacas plantar outra cousa. Eu xa pensei. É que? Boniatos ou batata esa. Pois, pero iso sabrá algo. Sabe? Sí. Sí, sí, podes ferir, mas faz puré. Sí. Teste que acostumbrar un pouquinho ao sabor, eh? A mí o puré non me guste, eu quero a pataca de cachelo. Ah, é bueno, como a pataca non se... O cachelo. Pero bueno, mira, hai yuca tamén. O que pasa que aquí a yuca creo que non se dá, pero está boa. O sea, coces e podes ferir tamén. Entón, pero iso de que país é? Eu provei en Cuba, a mim ben me valía. Oi, xe, despois, ora, veremos, e despois, sen o trigo. Sí. Non, bueno, se se dá ben a marihuana esa, comemos marihuana. Que danos para vivir? Se non se dá ben a marihuana, dá carto para comprar outro. Claro, bueno, sí, tamén. Porque, a ver, a pataca de Francia, vamos ter outro problema con ela. Eu non a quero. Porque non sabe o noso idioma, é como a vamos cociñar. E despois non nos entendemos uns con outros. Claro. Comemos... No, pero come a que despois falas francés. No, aquí xa deixémonos de risas, pero estamos con un problema moi gordo. Bueno, pero temos, algo temos que rir, porque... Pero con chorar non vamos a arreglar nada, entonces... No. Pero sí, buscar alternativas únicamente, a patacas, sí. Únicamente darlle vida aos psiquiatras. Sí, sí. Sí. O psicólogos. E ti pensas que non hai xente que se volva tola con isto? A xente maior, pois, pues, non entende isto. Non. Eu non entendo tampouco certas cousas. Basta que non pode ser en todas elas en plantar, porque na terra deles van facer o que lles dé a gana. Sí, sí, sí. Pero no, nosotros xa no. Somos velhas, pero algo entendemos. Mira, unha señora o outro día na reunión, porque mira que repetiron veces a mesma cousa, de que non se podían plantar, que non se debían plantar patacas. Que non se debía plantar patacas. E vai unha señora e dixo, é que a miña terra non ten nada. E como sabe usted que non ten nada? Porque a miña terra non ten nada. E usted onde vive? Eu vivo en tal sitio, dixo o sitio. Dixo, pero é do Concello de San Sadurniño. Ah, é sí. Bueno, pero o Concello de San Sadurniño está dentro dos concellos que non se pode plantar. Sí, pero ela seguía... Pero ela, claro, que a terra non, dela non. Non entendía. Pero porque... non, nin o entendía, nin o entende. Vou vos enseñar as patacas que plantei cando aínda non era prohibido, era recomendado nos plantar. E agora
Tuven que collelas porque pa semana veñen a recollelas. Que vos parece disto? Que con necesidade que hai no mundo, que tanta xente está pasando fame, e que estas patacas tan bonitas, sin nada, que están limpiñas, que non teñen a velaíña por lado ningún, e que teñan que mandalas pa queimar, isto é unha soberbia, unha pena. Estou triste por pensar que hai xente que as necesita, e que o están pasando tan mal, e que as leven pa queimar. Va. Nin os comemos nosotros, os que as traballamos, nin las dan a comer a outros que están morrendo de fame. Desde logo que isto non hai que non tenda. Bueno, vou deixar a cousa así, porque senón vou me enfadar moito. Ala.